con la hiperconectividad que traen las TIC, no hay ninguna desconexión con respecto a, pues eso, las propias TIC, el ámbito de trabajo, el ámbito de estudios. Es como un bucle constante. O sea, yo creo que lo que más influencia a las TIC, más incluso eso, lo que te decía, más que en el ámbito formal, es precisamente en ese ámbito informal, en el hecho de las relaciones del día a día, en el hecho de que ya no podamos desconectar de pues nuestras labores, eso, como estudiante, como trabajador, etcétera, etcétera. Por mi parte creo que sí, porque no se educan las TICs y muchísima gente, bueno, generaciones anteriores no sabe utilizarla. Además de que estamos conviviendo con continuas desigualdades y hay muchísima gente que, por ejemplo, no se puede permitir un ordenador. Entonces está el tema económico y también el otro tema de que no se educa para aprender a utilizarlos. O sea, desde o teu punto de vista, está reducindo a desigualdade ou aumentándola? Aumentándola. Sí. Polo menos neste país, en España, os nenos, dende que son pequenos, xa en primaria, sí que están en contacto cos ordenadores, cada vez máis hai extraescolares de TICs. Eu actualmente son profesora de TICs nun colexio. Sí que é certo que cada vez os nenos están máis como conectados ás TICs desa maneira, porque tamén dende que son pequenos ven como todo o seu redor está baseado en redes sociais, dispositivos e demais. Entón, por unha parte, sí que pode aumentar a desigualdade en canto a acceso ás TICs, porque, o que dicía Sofía, que hai quen non se pode permitir ter un, dous ou tres ordenadores na casa, pero sí que dende os centros, centros públicos, habitualmente, nestes casos sí que hai bolseiros e demais que sí que apoian que os nenos poidan disfrutar e aprender do que son as TICs. Formación crítica sobre os mass media e as TIC. Eu me pregunto, claro, quen tería que dar esa formación crítica? Probablemente responderíamos as escolas, pero claro, se as escolas responden aos intereses aos intereses estatais, ao fin e ao cabo, ata que punto, dende os poderes políticos, económicos, búscase realmente unha implicación crítica da poboación. Que tampouco lles interesa. Por eso, e logo... Non é o que buscan, por eso tampouco nas escolas non tratan de ensinar eso. E se intentamos ir máis non a educación formal, senón o mellor a non formal e informal, era o que estamos falando antes, de que moitas familias non teñen os recursos, os coñecementos para poder aportar ese coñecemento crítico aos xóvenes nin aos maiores, o que dicíamos. Entón, se por un lado nas escolas non se vai poder realizar esa alfabetización crítica polo que comentamos, nas familias tampouco por estas carencias, deixaríanos o campo, quedaríanos o campo da educación non formal, de o mellor o noso papel como educadoras sociais, pero que claro, o noso traballo tamén moitas veces está condicionado polos poderes políticos tamén, por financiación, etcétera, etcétera. Entón, claro, eu aí o mellor son un pouco pesimista, non? De dicir, claro, que de onde vai sair esa alfabetización crítica? Creo que as TIC, para min, dentro do meu punto de vista, son un recurso complementario. É dicir, eu sempre vou autar con que, para min, a persoa e o diálogo para min é o máis importante. Sí que considero que son necesarias, hoxe en día son moi necesarias e son un recurso que nos poden axudar moitísimo. Non estou negando en ningún momento que poidamos facer todo sin elas, porque hoxe en día non é así. Pero en este aspecto tamén penso igual que nosotros que, para que exista ese aprendizaxe crítico coas TICs, eu, dentro do meu punto de vista, considero que ten que haber algo detrás. Detrás ten que haber un coñecemento, un saber, un ler, un dialogar con outra persoa, un debatir, eu expoño a miña idea e outra persoa expoño outra idea. Considero que é necesario eso antes e que é moi importante, pois todo ese tipo de coñecementos, o ler, o debatir, o dialogar, aprender en conxunto con outras persoas. Non considero solo que
con eso, coas TIC, se poida aprender de xeito crítico, pero isto dende o meu punto de vista. Que a pesar de que nunca se vai poder intercambiar ese papel, ese rol entre as TICs e as persoas, pois son unha ferramenta moi importante que de cara ao noso futuro laboral, pois sí que considero que podemos e debemos darlles o uso que realmente se merecen, sabes? Claro, eu creo que o importante é non caer nin nunha postura tecnoentusiasta de dicir sí, tic, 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 todo vai ir mellor, nin tampouco na criminalizadora das TIC de no, TIC fora, todo ten que ser como antes, tal. Non, é innegable que sufrimos un cambio na nosa sociedade, apareceron estas TIC, implementaronse no noso día a día e temos que usalas. Agora ben, é iso, cunhas condicións, por así dicilo, dicir, non todo vale, non? Entón iso é o que creo que ímos ter que ir planteando pouco a pouco co paso dos... O sea, sí, yo considero que al final es una herramienta increíble que puede ayudar muchísimo cuando pues se utiliza bien, pero eso, lo que decís vosotros, el hecho de que se cambie, o sea, que las TICs cambien a las personas, jamás, eso no. É que eu me planteo incluso de que se as TIC e as redes sociais, todo o novo campo virtual que se abriu nas últimas décadas, se pode ser tamén, que isto mellor non o planteamos todavía, pero se pode ser un novo espazo de intervención social, é dicir, falamos moito de que temos que estar cara a cara para que unha intervención sexa efectiva. 100%, quero dicir, creo que ninguén vai negar que cara a cara sempre vai haber máis éxito nunha intervención que se non hai, pero o mellor con persoas as que é difícil chegar cara a cara, en persoa, físicamente, o espazo virtual, aínda que o mellor non de forma óptima, pero pode supoñer dunha forma concreta unha nova oportunidade para chegar a persoas e poder intervir, entre comiñas, de alguna forma, pois, con esas persoas, sabes? O sea, creo que podemos replantear o noso espazo virtual tamén como un espazo de posible intervención. Non sei como se faría, pero... Eu tamén penso que isto pode ter unha cara negativa. Posto que, aínda que ti podas, quizáis, achegarte ou acceder á vida dos demais, eles tamén poden chegar á túa. Eso, ao final, tamén, bueno, daría para outro debate, pero, bueno, mencionalo, que pode ser un arma de dobre filo, que ao final tamén ti como profesional estás exposto a que, bueno, poidan saber e coñecer datos pois que non se deberían de ti.